Ata 5 locais do edificio número 6 que fai esquina entre Benito Corval e Daniel de la Sota en pleno centro de Pontevedra poderían ser convertidos nunha nova tenda de Mango. A mí dá a sensación de que mentras todo o mundo estaba mirando cara a outra punta da cidade, mirando cara a Zara, outro, neste caso, Mango, se moveu e está pois tratando de ampliar a súa sede en Pontevedra. Actualmente a compañía textil localízase no número 8 da Milla de Ouro pontevedresa, local do antigo Gran Garaxe. Agora presentou unha solicitude de consulta urbanística no Concello para ampliala, afectando a un soto e 5 baixos. Varios teñen actividade, entre eles a discoteca Lelé, a antiga Daniel. O estado actual das fachadas corresponde á distribución actual de 5 locais diferenciados cos seus correspondentes elementos publicitarios e que pretenden unificar os locais e as fachadas para facer pois todo, digamos, un escaparate continuo prácticamente continuo, non? Porque hai entrada a portal, pero digamos entre o Gran Garaxe e toda a contorna de Daniel de la Sota. Dende o Concello confirman que o proxecto é viable dende o punto de vista urbanístico. Na consulta trasladada, Mango non especifica se a súa intención é unir todos os locais, pero si sería posible facelo. A intervención consiste en unificar estes 5 locais, unificar tamén a fachada, que existe un, exceso de elementos, dándolle uniformidade ao conxunto, e tamén dotaríase dun segundo acceso pola rúa Daniel de la Sota, que tamén serviría como saída de emerxencia e acceso tanto para o staff como para o material. Mango inaugurou a súa tenda no edificio do Gran Garaxe en maio de 2017. Foi necesario un investimento de 570.000 euros para reformar o establecemento, despois do seu peche como aparcadoiro no ano 2014.